Hola. Bueno, vamos a hacer otra clase de pilates. Pues vamos a usar nada, poñen paquetes de macarróns, teñen medio kilo cada unha, cada unha que colla o que queira ou nada. O ideal, medio kilo, un kilo, está ben, con a clase de pilates relativamente suave, vale? Imos. Rodillas dobladas, paquetes de macarróns a altura da cadera, e collendo aire, levamos atrás, brazos, vamos un, respiro indo atrás, e soplando levo adiante, recordo abdominal bloqueado, 2, espalda metida atrás, solto aire indo para adiante, 3, intentamos que os hombros sempre estén metidos atrás, que non se levanten, que non se xunten as orellas, 4, 5, 6, levámonos aí, estiramos unha perna e facemos o mismo cos brazos e levanto perna ao mesmo tempo. Vamos un, subo brazos, perna, hasta a mitad ahora os brazos, hasta onde chexa a perna, 2, ben estirada, perna, rodilla, a punta do pé doblada hasta a cabeza, 3, sin levantar os hombros, 4, 5, 6, deixar de meter abdominal, doblo perna, estiro a outra, arriba un, mismo, 2, solto aire cando subo, collo aire cando baixo, 3, intentamos non chegar a apoiar a perna abaixo, simplemente toco no suelo, na esterilla, e volvo arriba, 4, 5, 6, xa quedo cos brazos atrás, baixo perna, doblo, apoiando talóns, e soplando van subindo brazos e rodilla, arriba un, collendo aire baixo, apoio solo o talón, 2, alternando pernas, sin subir hombros aínda, 3, 4, cuidado ca espalda que non se arquee cando levamos atrás brazos, 5, 6, 7, 8, os ombros atrás, pejados, que non se levanten, 9, 10, 11, 12, doblamos codos, pejámonos o tronco, subimos as dúas rodillas e soplando, arriba un, estiro brazos, unha perna e subo os ombros sin levantar a cabeza, e collendo aire baixo, alternando 2, estiro codos, perna, ombros, collendo aire baixo, 3, solto aire arriba, 4, 5, intentamos que as rodillas estén á mesma altura, non pejadas, pero á mesma altura, 6,
7, 8, 9, 10. Baixamos pernas, mans a la altura da cadera, de lado, e soplando vamos subindo cadera, tronco e atrás brazos. Vamos soltando aire, levo cadera, tronco, levo atrás brazos, e collendo aire baixamos, e adiante brazos. Arriba 2, solto aire, cando subo, apreto abdominal, collendo aire baixamos, os ombros abertos, pegados atrás, 3, 'Se nos abren as rodillas o baixar, non subir, 4, 5, 6, 7, os codos estirados, 8, e quedamos con brazos atrás, baixando o tronco igual, e soplando, subo brazos e enroscámonos arriba. Vamos suben brazos estirados, giro o cuello, e enroscamos tronco, chegando cas mans á altura da cadera, sin chegar ao suelo, pero casi. Arriba 2, soltando aire, subo brazos, giro o cuello, enroscamos tronco, collendo aire, desenroscámonos. 3, non tiro do cuello, tiro da abdominal, apreto abdominal, os ombros que non se encollan as orellas. 4, os codos estirados, 5, 6, cuello relajado, repito, súper importante non tirar do cuello. 7, 8, 9, 10, non máis. Vale, quedamos aí cos brazos arriba, estiramos unha perna, casi tocando no suelo, pero sin tocar, os codos ben estirados, os ombros atrás, e soplando vamos abrindo perna, elevando brazos un pouquiño ao lado contrario, collendo aire, cerro perna, e volven brazos hasta a mitad. 2, abro pernas e quiña do suelo sin arrastrar, ben estirada a rodilla. 3, que non se levante a espalda, nin a cadera, nin os ombros. 4, perdón. Mantenemos a distancia entre as mans. 5, como se fora un limpio parabrisas do coche. 6, sin querer abrirte máis, a non tirar da cadera, da espalda, do lumbar, cuidado cas hernias. 7, a vista sigue mirando para arriba, non vou acando as mans. E 8, sin soltar a abdominal, doblo pernas, tiro a outra, vamos igual, outro lado, soltando aire cando abro, collendo aire cando volvo ao medio. 2,
3, 4, que non se abra a perna que está doblada, que permanece quieta, 5, 6, 7, 8, doblamos perna mientras abro brazos, apoyamos talón, e soplando, subimos todo arriba. Vamos 1, suben brazos, o tempo que as rodillas, estiro pernas, subo hombros. Collendo aire, baixo hombros, doblo rodillas, abro brazos, pousamos talón sin arquear espalda. Arriba 2, rodillas, brazos, pernas, hombros, collendo aire baixo. 3, 4, 5, 6, estiro ben as pernas, cas puntas dos pés dobladas a cabeza, e ao baixar, cuidado ca espalda, non arqueo. 7, 8, baixamos pernas, pero xa quedamos cos brazos arriba, apoyamos pés, e soplando, abro rodillas e atrás brazos. Vamos 1, abro rodillas, elevo atrás brazos sin arquear espalda. Collendo aire, subo rodillas, subo brazos. 2, solto aire cando abro, collo aire cando subo. 3, 4, 5, 6, 7, soltando aire abro, collendo aire subo, espalda pejadinha atrás. 8, 3, 9, 3, vale, vamos a abrir brazos, vamos subir arriba rodillas as dúas se podemos, se non con unha. E desde aquí subo brazos e hombros arriba, ao tempo que estiro unha perna adiante. Vamos 1, soplando subo brazos, estiro perna, subo hombros un pouquiño, collendo aire, baixo hombros, doblo rodilla, abro brazos, alternando unha vez con cada perna. 2, espalda ben pejada atrás. 3, se non podo cas dúas rodillas arriba, cunha rodilla sola, e facemos 5 de cada perna. 4, 5, todos estirados. 5, se levantar hombros me descontrolo, non levanto hombros, solo subo brazos. 6, 7, 8, canto máis cerquiña do suelo estirada a perna, mellor, sin chegar a pousar.
9, mellor digo máis traballo abdominal, pues, cada un, e 10. Levamos atrás brazos, cos talóns apoyados, enroscámonos arriba igual que antes, pero ahora si podemos vamos a estirar as dúas pernas, ou unha, como queiramos. Vamos soltando aire, vamos subindo brazos, giro o cuello, e ao tempo que enroscamos tronco, tamén estiro pernas. E collendo aire baixamos. Se me costa moito cas dúas, unha sola. 2, subo brazos, giro o cuello, enrosco o tronco estirando pernas. 3, as mans teñen que quedar a altura máis ou menos da rodilla, pode ser, pero sería a altura dos hombros. 4, intentamos non encoller tamén demasiado os hombros, que estén máis ou menos abertos, non tiro do cuello. 5, 6, 'as puntas dos pés dobladas hacia a cabeza un poquinho. 7, e unha máis. 8, vale, e relajamos, deixamos caer as rodillas un poquinho a un lado, un poquinho a outro, para relajar un pouco a espalda. Vale, vamos poñer ahora de lado, lateral, cun paquete solo do que sea, ben estirados, o brazo ou de lado ou estirado ou encollido, pero a cabeza apoyada, para que este o cuello relajado, as pernas estiradas, un paquetiño na man que está arriba, e desde aquí, soltando aire ou subindo perna e brazo. Vamos abrindo, motiño, cuello relajado, sobre todo, collendo aire baixo, se pode ser non chego a apoiar, nin man, nin perna. 2, 3, o abdominal sigue metido, contraído. 4, 5, 6, 7, 8. Vale, sin cambiar de lado, o que facemos é a perna de abaixo, doblámola, e a de arriba estirada. Brazo estirado arriba, tiramos man, ca palmas adiante, e soplando vamos a levar perna, brazo adiante. Vamos levo perna adiante, mantenendo a distancia co suelo, e brazo adiante, e collendo aire volvo. Espalda recta, que non saque. 2, que non se doble cando vamos para adiante con perna e brazo. 3, recta abdominal, codo estirado. 4, que vai para adiante é o brazo, non o ombro. O ombro cando vai atrás, que non vai para adiante. 5, 6, 7, 8, vale, cambiamos, girámonos para outro lado, facemos o mismo. Primeiro as dúas pernas estiradas, apoyamos man arriba, vamos
soplando, subo, soltando aire, subo perna, brazo, estirados, collendo aire baixo, 2, 3, 4, apreta abdominal, 5, 6, 7, 8, vale. Por diante, colgamos a perna de abaixo, a outra estirada, brazo estirado arriba, palmas adiante, levamos un, soplando estiro perna, de brazo adiante, hombro no, 2, manteniendo a distancia perna sempre co suelo, nin a subo nin abaixo, 3, 4, espalda reta, que non saquee, 5, ben estirada a rodilla da perna de arriba, 6, ben estirado o codo, 7, 8, vale, y relajamos y vámonos poniendo de rodillas. Falta un solo paquete de lo que sea, nunha sola man, debaixo da man, e soplando estiramos brazo e perna contraria. Vamos un, estiro perna, brazo, collendo aire baixo, sempre co mismo, a mesma man, 2, 3, si pode ser, nin apoio a man, nin apoio a rodilla cando doblo, 4, podo tocar pero non apoiar, 5, 6, ben estirado o codo, 7, 8, vale, cambiamos o peso de man, mismo, vamos un, brazo, perna contraria, sin tirar do cuello para diante nin para atrás, 2, como referencia podemos coller, mirar para a man que está abaixo, 3, que está apoyada no suelo, 4, 5, 6, 7, 8, vale, deixamos descansar o peso, misma posición, soplando, soltando aire, arqueamos espalda arriba, vamos un, soltando arqueo espalda arriba, sin doblar os codos, os hombros, perdón, os codos, e collendo aire arqueo abaixo, como se sacara peito, 2, soplando arqueo espalda arriba, hombros abertos, separados das orellas, collendo aire abaixo, 3, 4, 5,
6, 7, 8, vale, volvemos a coller o peso, debaixo dunha man, igual que antes, e agora cando solto aire, van abrindo o brazo, vamos un, soltando aire, van abrindo o brazo, codo estirado, giro, e collendo aire baixamos, 2, sempre mirando para a man, collendo aire baixamos, 3, a cintura non gira, 4, 5, os dous codos estirados, 6, 7, 8, cambiamos de man o peso, vamos un, 2, siempre mirando para a man, 3, codos estirados, o abdominal metido igual, 4, 5, 6, 7, 8, vale, deixamos o peso para siempre, misma postura, soplando con atrás, damos un, levamos o cu, os talóns, collendo aire volvo a subir, 2, 3, codos ben estirados, 4, 5, 6, 7, 8, vale, xa para acabar, para soltar ben a espalda, boca abaixo, brazos abertos, codos doblados, e soplando despejámonos arriba, vamos un, cada un hasta onde poda, podo me quedar aquí, ou podo subir un pouquinho máis, collendo aire baixo, arriba 2, cuidado os que teñades hernias, lumbares sobre todo, 3, o que sí, nunca tiro do cuello para arriba, sempre mirando para baixo, 4, 5, 6, 7, espejo peito, codos, abdomen, si quero, si podo, e 8, vale, nos relajamos, e hasta aquí, hasta la próxima.